fixeron fotos diante do croma, xogaron os bolos virtuais cunha consola e déronlo todo coas panxoliñas. Ninguén quixo perder a festa do Nadal no Inlugo. Con risas e aplausos, o centro que promove as novas tecnoloxías entre os lucenses de máis de 55 anos pechou un ciclo. Desaparece a TIC, todos os traballadores da TIC e todas as actividades que fai pois vanse integrar na Diputación. Un cambio que reforzará o traballo que se está a desenvolver con éxito dende o ano 2013. Para finales de xaneiro pois estará todo xa outra vez en marcha e van a seguir os cursos, vai a seguir a mesma programación, non vos preocupedes. Os cursos do Inlugo rexistraron preto de 20.000 solicitudes ao longo dos 6 anos de vida. Os de memoria e estimulación cognitiva e funcional, os máis demandados. Queremos seguir tendo útiles na sociedade, porque queremos que sigades aportando a nosa sociedade, porque necesitamos de vos para todo. No 2019 volverán as aulas en Lugo e no resto da provincia coa mesma ilusión.